107.2 Hip Hop en Galego FM. E eles están comprometidos tamén coa lingua galega e fan rap en galego. Radio Allariz. Eu morrería se non fose pola música. Cando os galegos galegos Sábelo ben. Avante o hip hop en galego. Con Mouro RG. Deixadme vivir compartindo a música libremente. Hip Hop en Galego FM. Radio Allariz. Familia xentiña, aquí estamos unha semaniña máis onde en Hip Hop en Galego FM, o voso programa dunha horiña da mellor escena hip hop en galego, mellor rap feito na Galiza en galego. Son Mouro RG, estamos neste programa número 16, programa especial, programa adicado á conmemoración das letras galegas e polo tanto un programa cargado de sorpresas, un programa que disfrutaremos, asegurámosvos que disfrutaremos moitísimo, tanto aquí no estudio como aí na casa. Eu son Mouro RG, dígovos, en fin, o de sempre, cal é o hashtag para que comentedes nas redes? O hashtag é HHMG Radio 16 para este programa. A produción do programón especial instrumental que nos acompaña é do gran Mou, da Dios que te crio, é instrumental, sabedes, do tema Heroes. A instrumental, sabedes, bueno, é coñecida, non? Pero Heroes pertence ao traballo Death. Con este pepino, con este instrumental de Mou, imos dar comezo a este programa 16, este programa especial de Hip Hop en Galego FM, adicado a conmemorar as letras galegas. Pois eso, xentiña, como insistimos, hoxe temos un programa especial onde poñeremos unha serie de 10 temas que defenden a lingua galega para celebrar con vos esta semana onde se conmemoran dita data, non? Dito acontecemento. Recibimos moitas respostas á publicación da nosa páxina de Facebook e incorporaremos algúns dos temas que nos recomendástedes. Grazas a todas e todos pola colaboración e por facer deste programa especial un programa cooperativo e conxunto. E sen máis dilación, xentiña, comezamos este programa especial. Comezamos esta selección de temas e imos escoller un bo riddim, e como mestre na Galiza nesta vertente temos ao Xenderal, claro que sí. Nós xa tiñamos pensado incluir algún tema deste artista e foi Paco Paz quen nos comentou precisamente o tema que xa tiñamos seleccionado para abrir este programón especial. E o tema seu que seleccionamos é Tírame da Lingua, que xa acumula máis de 10.000 reproduccións no YouTube, así que para que disfrutedes o inicio deste programa, deixámosvos con Tírame da Lingua do gran Xenderal. Chao, aquí Xenderal da Cochiqueira, Galiza. Esta canción vai dedicada a todas as persoas que teñen orellas e que herdaron dos seus pais e das súas nais, porque elas son as que nos escoitan e o que é mellor, as que nos entenden. Se disfrutas do meu como se fora teu, aínda queres máis, tírame da lingua. Se entendes o que digo, fijo, que patas comigo, come ma lingua. Se non ves como é, se non queres o que tes, sé valiente, córtate a lingua. Orgulloso do que cuspo pola boca, tírame, tírame, tira, tírame da lingua. Vou para casa, ao traballo, á feira, vou paseniño, arranxa a laleira. De volta no camiño topo galería, berran uns cos outros e ábrese a veda. O problema é o que ti es, bum, abre os ollos, o é que non ves, chau, que ves orellas, telas do revés, etiqueta, Se disfruta do meu como se fora teu, aínda queres máis, tírame da lingua. Se entendes o que digo, fijo, que empatas comigo, come ma lingua. Se non ves como é, se non queres o que tes, sé valiente, córtate a lingua. Orgulloso do que cuspo pola boca, tírame, tírame, tira, tírame da lingua. Veñen autobús a Santa Compaña inquisitoria, soltando parafernalias cada cual máis contradictoria. O que queda flotando sonche as sobras e chamas escoria. Deixeis un libro en a joma e estes escribas cámbianche a historia. Nesta bacanal o carnaval, o que nunca se disfrace xenderal. Eu son choqueiro así e dame igual, que somente canten pas vacas do meu arval. É real a letra da instrumental, eu defendo meu ácido original. E quen lle pique nas feridas este sal, porque se aguante que é normal. Se disfruta do meu como se fora teu, aínda queres máis, tírame da lingua. Se entendes o que digo, fijo, que empatas comigo, come ma lingua. Se non ves como é, se non queres o que tes, sé valiente, córtate a lingua. Orgulloso do que cuspo pola boca, tírame, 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 tira, tira, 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 tírame, tírame. Isto é pra quen o escoite e que o sinta co corazón, aínda que de galego nin papa. Esta. Verba non permite traducción, Google non che ten excepción. E tentarei de evitalos como dengue, pero é a plaga que máis se estende. A ignorancia fai que me pregunte que herdaron dos seus pais da Galicia palenque. Enredan o que fan e de che soltan o can, a ver que máis laia, laia. Eu tamén quero laiar nesta lira desechar, si que traio falla, falla. Se disfruta do meu como se fora teu, aínda queres máis, tírame da lingua. Se entendes o que digo, fijo, que empatas comigo, come ma lingua. Se non ves como é, se non queres o que tes, sé valiente, corta a lingua. Orgulloso do que cuspo pola boca, tírame, tírame, tira, tírame da lingua. Tírame, tírame, tira, tírame da lingua. Tírame, tírame, tira, tírame da lingua. Tírame, tírame, tira, tírame, tírame, tira, tírame, tírame, tira, tírame da lingua. Yo General, original ragamuffin da Galiza. Se disfruta do meu como se fora teu, aínda queres máis, tírame da lingua. Se entendes o que digo, fijo, que empatas comigo, come ma lingua. Se non ves como é, se non queres o que tes, sé valiente, corta a lingua. Orgulloso do que cuspo pola boca, tírame, tírame, tira, tírame da lingua. Aí estaba Xentiña Xenderal co tema Tírame da Lingua, comenzando este programa especial de Hip Hop en Galego FM, este programa 16 dedicado á conmemoración das letras galegas. Continuamos agora co primeiro tema, en fin, co primeiro tema premiado co noso humilde recoñecemento ao mellor tema do ano. Premio que comenzamos no 2017, que foi recibido por Son da Rúa. Foi grazas ao temazo En galego non mola, o cal chegou a moitísima xente coa súa característica retranca. O tema ten un vídeo caseiro do tema que presentaron ao concurso de Novos Valores do Festigal do ano 2017. A produción instrumental, grabación e mistura corre a cargo de Álex Arnoso, letra e voz Álex Arnoso e Hugo Gueceta, cámara Marcos Bautista. Adiante con En galego non mola, dende Ponteareas da man do Son da Rúa. Que si he sido una persona inquieta, eso que se llama ahora. Para que sirve eso? Falar en galego non mola, non vale pra intervir nas cortes españolas. Voltan as crianzas tolas, adoctrinando mentes nas súas galescolas. Menos mal que fecharon e que as nenas van deixando de falalo. Imos mudalo, parabéns, non crees? O ben que che sona o cumpleanos en inglés. Oh yes, esquece da lingua propia, menos 17 de maio. O resto de días do ano, el gallego pa'l carallo. Na voz de Galicia non mola, e que así non se vende. Na universidade non mola, que os Erasmus non entenden. Non mola, na rúa non mola, de copas non cola. Pra lijar na disco que discontrola. Fálame ben mal educado, que ya pareces el Guardiola. Un día dixéronme que co galego non vas a ningures e convencéronme, xa sabes. Fun a Brasil, Portugal e Angola falando castelán e todo facilidades, xa ves. Chegou a modernidade de renegar do propio, copiar o de máis alá. Ler no blog de Gloria Lá e nas fotos de Instagram un Galicia calidad, cajina que non vale pra nada. Marisco baratísimo e moi rica la empanada. Galego mata como Manchester ou Fortuna e aburre máis que un partido de Osasuna. Non mola non, Falar en galego non zafa, dá máis resaca co licor ca de jarrafa. El acento así del monte, como que no. Urbanitas, el que sodes uns fenómenos. Pon o termómetro, co galego causa febre. Apasionado por la roja, deja que celebre. Falar galego tan enxebre que vale pra sacar as vacas do pesebre. Non deixes que medre ese dialecto e non empregues o galego nos directos, que podes asustar as groupies. Menuda falta de respeto. Non sexas paleto e fala castelán e descubrirás que é moito máis san. Tenía dos primos que hablaban en gallego e en el rebullón están. É máis perigoso do que crees. Falar en galego pódeche causar estrés. Estás cego, non o ves. Un novo falante ingresado cada mes. Xa ves, escribe en francés, fala do revés e faite afeccionado do alavés. Fai o que sexa antes que usar o galego. Vaite ao perpés, elixe facelo a pelo. Na tele non zafa, por redes non zafa. Ligando intento usalo, volverá solo pra casa. É que sabes o que pasa? Que o galego sirve pa espantar rapazas. Abel Caballero, patriota galego. No te lo hablo, pero lo quiero. Gloria Lago, patriota galega. Si hablo castellano en el cole me pega. Paco Vázquez, patriota galego. No te lo hablo, pero lo quiero. Mónica Ceide, patriota galega. Si hablo castellano en Facebook me pegan. Aí estaban En galego non mola de Alex Arnoso, de Hugo Guezeta e Alex Arnoso, Alex Arnoso e Hugo Guezeta, bueno, o son da rúa, con ese tema tan reivindicativo, o En galego non mola. Como decía Alex Arnoso, falar en galego non zafa, dá máis resaca co licor que de jarrafa. Que un ourensán ten unha opinión ao respecto, pero bueno, en fin. Vamos agora, xentiña, continuando neste programa especial, conmemorando as letras galegas, imos destacar unha obra dunha letra que por todos debería ser coñecida, non? Trátase da versión do himno galego, do himno galego feita por El Puto Coque e publicada no 2012 con Boiza nos coros. Dito tema pertence ao disco Coque Céspedes, gravado en Cuba. Como curiosidades, a canción conta cun sample do grupo Ialma, que son fillas de emigrantes galegos en Bélxica. Conta tamén con guitarras de Isaac Garabatos, conta con DJ Fabián nos scratches, con Anxo Lorenzo á flauta e á gaita. Tamén o Puto Coque ten outro temazo titulado Galego, Gal-ego, que nos recomendou neste caso Carlos Vázquez, pero deste tema galego disfrutaremos en futuros programas. Hoxe imos adiante con este temazo do Puto Coque, himno da Galiza de El Puto Coque. Vamos aló. Esas fotos son lo que son. Máis de 100 anos despois, dende Habana, o no galego vai así, Que din os rumorosos na costa verdecente, ao raio transparente do plácido luar. Que din nas altas copas de escura un marpado, co seu ben compasado monótono fungar do teu verdor cinguido e de benignos astros con findos verdes castros e valeroso chan dese esquecemento da inxuria rudo encono desperta do teu sono, fogar de Breogán. Os voces xenerosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso ronco son. Mais somos ignorantes e feridos e duros, imbéciles escuros, non nos entenden, non. Os tempos son chegados dos bardos das edades, que as vosas vaguedades cumprido fin terán. Pois onde quer xigante a nosa voz pregoa a redención da boa nazón de Breogán. Nazón de Breogán, fogar de Breogán. Isto é Nazón de Breogán. Isto é o Fogar de Breogán. Isto é a Nazón de Breogán. Isto é o Fogar de Breogán. Pois aí estaba a versión do himno da Galiza del Puto Coque. E sen desviarnos da temática, non? Seguimos agora con outro tema que reivindica o uso do galego. E non hai mellor maneira que a través de cancións como as que nos enviou Pepe Cuña, falando do temazo Falo Galego, de Socram, evidentemente membro da Dios que te criou. Este tema, Falo Galego de Socram, pertence ao seu traballo individual Chuvia Ácida, aínda que neste tema colabora tamén DJ Mil nos scratches. Como é habitual, o autor do beat é Mou, o mesmo que produce a instrumental, o basón que do programón de hoxe, non? Dispoñible en Bandcamp e Spotify. Tras esta escolma de datos, imos escoitar Falo Galego do gran Socram. ¿Qué es lo que hemos intentado hacer? Pues trasladar el mismo cordial que hay en la calle a las aulas. ¿Y cómo hacemos esto? En primer lugar, Pues nos pegan. En clase se decide si se enseña a leer y escribir en español o en gallego. Nos pegan. Ha dicho usted que en su época los casos como el que está ocurriendo ahora no ocurrían en su época. No. Y cuando alguien lo intentaba, yo le cachaba. Mexan por nós e dicimos que está chovendo, cagan por nós e diremos que está nevando. Tira pedras no teu tellado, mexa na túa porta, volta séculos escuros, total, a quen lle importa? Frijolito non se corta, xa non fai como Iribarne, quere unha cultura morta e que non proteste nadie, damos noxo, damos pena, en ocasións vergoña, yeah. Auto-odio o problema, xunto falta de autoestima. Date polo cu a ti mesmo, xa verás que justo dá galego, a verdad que pareces un paián, puto paián, espabila, como queres que cho digan? Eres facha, ignorante ou actúas suicida. Date polo cu a ti mesmo, xa verás que justo dá galego. Galega. Yeah. Falo galego, métello polo cu teu. Falo galego, métellelo polo cu. Falo galego, métello polo cu teu. Falo galego, métellelo polo cu. Falo galego, métello polo cu meu. Falo galego, métello polo cu. Falo galego, métello polo cu teu. Falo galego, métellelo polo cu. Gays, lesbianas, transexuais, sexuais, heteros, todos erectos co falo galego. Fagamos un bucaque á política da Xunta e que falen ca boca chea na tele. E cada un que fale no idioma que máis lle pete, pero a nosa cultura que non se toque, se respete. Bilingüismo armónico, esquizo diglósico. Tedes máis prexuizos que un pornostar sen centímetro. Política lingüística da Xunta de Feijóo, un machetazo á cultura galega sen parangón. Ni sequera o fixo Fraga, non porque non quixera, senón porque éramos listos e daquela non lle interesaba. El frijol xogou a baza da demagoxia. Por catro putos votos o mongol vendeu o idioma. O peor de todo son os que lle dan o voto, ignorando as consecuencias terribles do seu mandato. Pobres faltas, ignorantes, currantes, votantes do PP. Non traio vaselina como eu falo, vou vos foder. Falo galego, métello polo cu teu. Falo galego, métellelo polo cu. Falo galego, métello polo cu teu. Falo galego, métellelo polo cu. Falo galego, métello polo cu meu. Falo galego, métello polo cu. Falo galego, métello polo cu teu. Falo galego, métellelo polo cu. Toda mi vida, como he sabido, he dicho verdades sin condón. Pienso morirme sin ponerme un muro. Cortastes eso. Ai, meu Deus, increíble este tema Falo Galego de Socran, con esas escenas co señor Frijol, co señor Iribarne, a famosa escena da escola onde nos pegan. Increíble, increíble, increíble Socran, increíble Mou, increíble DJ Mil, en fin, vamos, sigamos, xentiña, sigamos. E xentiña, continuamos agora cun traballo que xa vos temos recomendado que escoitedes enteiro, non? Falamos de Rap Poemas de Aid, o cal é un CD libro cunha adaptación musical de clásicos da literatura galega. Editor, neste caso, bueno, aquí en Galicia, pois, como non coñecela, non, a editorial Galaxia, neste caso editado no 2012. A música corre a cargo de 12 Pros, e o tema que escollemos para compartir con vos hoxe é Cantarte ei Galicia. Así que prestade atención a este MC de Vigo que conta con numerosos temazos. Aid con Cantarte ei Galicia. He sido una persona inquieta, eso que se llama ahora un emprendedor. Mimosa, suave, sentida, queixosa. Encanta si ríe, conmove si chora. Calela, ningunha, tan doce que cante. Soidades amargas, sospiros amantes. Misterios da tarde, murmuxos da noite. Cantarte Galicia na beira das fontes. Casi mo pediron, casi mo mandaron. Que cante na lengua que eu falo. Que así mo mandaron, que así mo dixeron. Xa canto, meniñas, coida que comezo. Con dulce alegría, con brando compás oh, pedas ondiñas que veñen e van. Que o santo permita que aquestes cantares de alivio vos sirvan os vosos pesares. De amable consolo, de suave contento, cal fartan de dichas compridos desellos. Cantarte Galicia, teus dulces cantares que así mo pediron na beira do mare. Cantarte Galicia na lengua gallega, consolo dos mares, alivio das penas. De noite, de día, na aurora, na sera, oiresme cantando por montes e veigas. Quen queira me chame, quen queira me obriga. Cantar, cantareille de noite, de día. Por darlle contento, por darlle consolo, trocando en sonrisas, queixiñas e choros. Buscaime rapazas, velliñas, mociños, buscaime entre os robles, buscaime entre os millos. Nas portas dos ricos, nas portas dos probes, que aquestes cantares a todos responden, a todos que a Virxen axuda pedín, ah, porque vos console no voso sufrir. Cantarte Galicia, teus dulces cantares que así mo pediron na beira do mare. Cantarte Galicia na lengua gallega, consolo dos mares, alivio das penas. Cantarte Galicia, teus dulces cantares que así mo pediron na beira do mare. Cantarte Galicia na lengua gallega, consolo dos mares, alivio das penas. Cantarte Galicia, teus dulces cantares que así mo pediron na beira do mare. Cantarte Galicia na lengua gallega, consolo dos mares, alivio das penas. Cantarte Galicia, teus dulces cantares que así mo pediron na beira do mare. Cantarte Galicia na lengua gallega, consolo dos mares, alivio das penas. Pois aí estaba xentiña Aid co seu tema Cantarte ei Galiza. Galicia, neste caso, referidos ao traballo pertencente ao seu traballo Rap Poemas. Xentiña, o sexto tema que vos traemos vén dende a provincia da Coruña, da man de Viñal e Siso. No 2018 estes dous MCs xuntáronse para sacar Linguas Ceibes, reivindicándose así ante as opresións, non? O tema foi gravado por Peter Rust en Delirium Tremens, mesturado e masterizado por Gabriel Uve en Delirium Tremens. Gabriel Uve ou Gabriel Quinto, non sei, non me lo podo, non sei, sinceramente. Pero bueno, xentiña, un tema increíble o que vén a continuación de Viñales Siso, Linguas Ceibes. Adiante el lume con eles. Yeah. Viñales Siso. Linguas ceibes, houbo pestes pola costa. Linguas ceibes, esas leyes non me importan. Linguas ceibes, esta terra non é vosa. Xa dan todas as moscas rodeando a mesma bosta. Linguas ceibes, houbo pestes pola costa. Linguas ceibes, esas leyes non me importan. Linguas ceibes, esta terra non é vosa. Xa dan todas as moscas rodeando a mesma bosta. Somos rebelión contra a opresión. A voz do pobo loita berrando revolución. Galegos combativos, cativos en acción. Estoupando esta bomba bomba en forma de canción dirixida á Xunta e a todos os ladróns que viven entre luxo mentras nós pasamos fame. Hai que sacar o lixo das institucións cheos de carraxe, política infame. Que non veñan con contos nin falsas promesas. Quédanse teus cartos pra encher a súa mesa. Aquí xa estamos fartos desta merda que apesta. Merecen un infarto ou un tiro na testa. Hip hop enxebre en contra deste mundo. Linguas ceibes escupindo sen tapuxos. Rap con mensaxe pra que levantes os puños. Cagámonos en todo berrando puta España. Linguas ceibes, hubo prestis pola costa. Linguas ceibes, esas leyes non me importan. Linguas ceibes, esta terra non é vosa. Xa dan todas as moscas rodeando a mesma bosta. Linguas ceibes, hubo prestis pola costa. Linguas ceibes, esas leyes non me importan. Linguas ceibes, esta terra non é vosa. Xa dan todas as moscas rodeando a mesma bosta. Nunca te fíes da esquerda ni da dereita. En Galicia nin un apóstol vos respeta. Viven a nosa conta e teñen moita jeta. Rajoy e Feijóo nos manexen como a marionetas. Teñen unhas mansións enormes, pensións vitalicias e non están conformes. Mentres hai prohibicións para o home pobre, esta noite quemaremos sotanas e uniformes. Teñen unhas mansións enormes, pensións vitalicias e non están conformes. Mentres hai prohibicións para o home pobre, esta noite quemaremos sotanas e uniformes. Políticos na fogueira arderán, o pobo loita unido contra nós non poderán. Hinchan os seus petos xa arman o seu clan. Isto non rematará hasta que morra o manda máis. Nunca máis, nunca máis nunhas guerras, non nas nosas colleitas e non nas nosas terras. Nunca máis, nunca máis, nunca máis. Hai que acabar con estes políticos de merda. Linguas ceibes, hubo prestis pola costa. Linguas ceibes, esas leyes non me importan. Linguas ceibes, esta terra non é vosa. Xa dan todas as moscas rodeando a mesma bosta. Linguas ceibes, hubo prestis pola costa. Linguas ceibes, esas leyes non me importan. Linguas ceibes, esta terra non é vosa. Xa dan todas as moscas rodeando a mesma bosta. Sí, morte ao manda máis. Isto é Linguas ceibes. Nunca máis, non, non, políticos de merda. Ah. Incrible Xentiña Viñales Iso co seu tema Linguas Ceibes. Proseguimos agora neste programa especial, neste caso é o noso sétimo tema. Bueno, como vedes xentiña, neste programa especial xa non imos por seccións, xa non temos, neste programa especial non hai novidades, non hai cocteleira, non hai sección da comunidade, non hai, en fin, por qué? Pois porque é un programa especial, estámolo disfrutando enormemente. E dito isto, xentiña, proseguimos agora co sétimo tema de hoxe, como comentamos, e foi Carlos Saavedra quen nos comentou a seguinte canción de Saavedra, a cal recibe o título de A Fala. E imos cos datos relevantes. Intérprete e letrista, evidentemente, Saavedra. Instrumental como Berzas Prods, mezcla e máster por Resco. Por a súa banda, a grabación corre a cargo de Farrapeiro Estudio e dispoñible tamén pois, no SoundCloud de Eido Sonoro. Imos aló con Saavedra e o seu tema A Fala neste especial de Hip Hop en Galego FM, A Fala de Saavedra. Aquí lo que alumea é lámpada ou lanterna na man dun home da caverna. O que acontece non o entendo nin o pretendo, tan só defendo. Ela moldea meu espírito. Non sei o que é unha pila, nin a corrente alterna, mais o aparello puxo fin á miña noite eterna. Fogueira, lumieira, ti dásme de beber, eu teño sede dende o pedregal en Meira, ata que enchoupa a miña leira. Como as verbas de Manuel María, sí, alí quero ficar, estase tan quentiño na lareira, aboas toa a túa beira. Volvo ser meniño, escoito ao meu redor, non vos culpo a vos, eu culpo un dictador. Non se lle fale na lingua do país aos nenos, non vaya a ser que salandemos. O idioma é a chave coa que abrimos o mundo, o salouco máis feble, o pesar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma é o tempo, é a voz dos avós, ese breve ronsel que deixaremos nós. O idioma é un herdo, patrimonio do pobo, máxico, vello, eterno, novo. Ela sempre estivo aquí ao meu carón. Importancia non lle din, mais agora si lla dou. Oh, teño unha débeda contraída tempo atrás, mesmo antes de que eu nacera. Época en bébeda de cando se prohibiu a nosa lingua. E dende aquela ela mingua, mingua e mingua, até converterse nunha parte exigua. Lembranza do que fomos, vestixio do que non seremos, se este entorto non o resolvemos. Ti que foches forte, fío conector entre nais e fillos, o noso soporte. Volvo a ser meniño, escoito ao meu redor. Non vos culpo a vos, eu culpo un dictador. Non se lle fale na lingua do país aos nenos, non vaya a ser que xa andemos. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común, meirande poderosa. O idioma é a forza que nos une e sostén. Se perdemos a fala non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo, a verdade, a fonte da que agroma a máis forte irmandade. Renuncia ao idioma e ser mundo a morrer. Precisamos da lingua se queremos vencer. Pois aí estaba Xentiña Saavedra co seu tema A Fala. Vamos seguir, Xentiña, co tema número 8 do noso programa especial número 16 adicado á conmemoración das letras galegas. E vamos agora cunha canción composta por Rosalía de Castro, con Boiza nas voces e Carlos Núñez nos instrumentos. O tema foi unha colaboración inédita para o programa Luar da TVG o día 31 de decembro do 2012, despedindo así o ano cun verdadeiro temazo que pon a pel de galiña e que emociona. Dúas artistas xuntas que fixeron esta obra mestra que queremos compartir neste programa especial con todas vós, por se non a coñecíades, que vos faga vibrar, como a nós, evidentemente. Falamos da Alborada de Rosalía por parte de Carlos Núñez e Boiza. Adiante! Alegrando as fontes. Alvorada bem amada das modernas cantadeiras, bailadoras, reboqueiras, das velhinhas alegrinhas, das que sabem pintar. Que o gaiteiro ben lavado, ben vestido, ben penteado, da gaitiña acompañado, a porta está xa. A porta está xa. A porta está xa. Temores, agoreira de dolores, agarimo de pesares, cubridora en todo mal. Estaba xentiña Boiza e Carlos Núñez e Boiza co tema Alborada de Rosalía, fusionando xéneros co hip hop, non? E así seguimos, xentiña, mudando un pouco a fusión de xéneros co hip hop. Imos ir agora con outra gran colaboración para o panorama nacional, non? Rubén Montesinos enviounos unha desas misturas máxicas para a nosa cultura. Falamos do mítico grupo de Lombaos, que no 2017 sacaron un featuring co MC Ceibe. A canción recibe o título de Lingua Encadeada. Gravado na Pousada Son Estudios en Ames, con Iago Pico. O vídeo a cargo de Poverty Love, Areal de Berrés a Estrada, porque como eles cantan, non conseguirán unha lingua encadeada, porque é o noso lar, a nosa vida, a nosa fala. Imos con Lingua Encadeada de Lombaos con Ceibe. Vamos aló. Inda que non queiras, tes que apretar o paso. Tes que correr máis do que corre o teu fracaso. Tentan que non fales como ti queres falar. O seu vociferio tenta facerche calar. É a túa lingua mais eles non a entenden. Promesas electorais que ben as venden. Lei mordaza 40 anos atrás. Xende loira no que poidas escapar. Camiña, non te pares, espabila. Hey, hey. O goberno trátate cal cifra. Diranche terroristas se berras pola amnistía. Terroristas os que por máis millóns asasina liberdade de expresión como co caudillo. Inexistentes atacas ao capitalismo. Quérente xordo, mudo e oprimido. Que non protestes contra o establecido. Non terán unha lingua encadeada, nunca escoitarán unha lingua encadeada, non conseguirán unha lingua encadeada. Porque é o noso lar, nosa vida, nosa fala. Non terán unha lingua encadeada, nunca escoitarán unha lingua encadeada, non conseguirán unha lingua encadeada. Porque é o noso lar, a nosa vida, a nosa fala. Eu son eu, non soy yo. Ningún money cree que pa parar no teu stop. Teñen o goberno, exército, o INEM e unhas gañas tolas de que subas no seu tren. Nin España nos berramos Galiza. Non nos calarán con mordazas nin palizas. Pensan que vannos doblegar, pero iso é o que nunca vai pasar. Fascismo, estado policial, ¡Ja! Donde a democracia e abuso da autoridade. Sistema do benestar, pero que nos vas contar? Se dende o 36 só temos precariedade. Atentan contra a nosa xente, non quedes na parada. Verán como surxen mentes revolucionarias. Terán resposta contra o réxime e chave está linguas encadeadas. Non terán unha lingua encadeada, nunca escoitarán unha lingua encadeada, non conseguirán unha lingua encadeada. Porque é o noso lar, nosa vida, nosa fala. Non terán unha lingua encadeada, nunca escoitarán unha lingua encadeada, non conseguirán unha lingua encadeada. Porque é o noso lar, a nosa vida, a nosa fala. Fala, corre, loita, berra, polos teus dereitos, pola túa terra. Que as promesas en cumplir nunca serviron e nunca van servir. Novos partidos, mesmas ideas, mandados por un pacto de preas. Ergue o país, tes que votar pra que eles logo volten a tirar. Non terán unha lingua encadeada, nunca escoitarán unha lingua encadeada, non conseguirán unha lingua encadeada. Porque é o noso lar, nosa vida, nosa fala. Non terán unha lingua encadeada, nunca escoitarán unha lingua encadeada, non conseguirán unha lingua encadeada. Porque é o noso lar, a nosa vida, a nosa fala. Nosa vida, nosa fala. Nosa vida, nosa fala. Nosa vida, nosa fala. Pois aí estaban, xentiña, quenes estaban de Lombaos con Ceibe no seu tema Lingua Encadeada. E xentiña, este especial remata, xentiña, ímonos despedir, non? E despedimos este programa, vámolo despedir por todo o alto, claro que sí. Eu non sei por que me saliu este en castelán, se nunca falo castelán na miña vida. Pero, en fin. Xentiña, imos despedir este programa agradecendo novamente todas as respostas recibidas, xa que non puidemos incluílas todas. E para seguir e finalizar tamén con algo que nos acelere os latexos do noso corazón, ímonos ir a un tema moi crítico coa culpabilidade da situación socioeconómica do país. Falamos do tema As culpas de quen son, dos grandes composteláns Alto Asalto. O tema pertence ao seu primeiro traballo público, Cultura Humana, que nós temos no noso poder e que seguiremos a escoitar xunto con Soños e Quimeras, o seu traballo máis recente. Pero bueno, ambos traballos son recomendados, recomendadísimos firmemente para todas e todos vós. E máis nada, xente, son Mauro RG, seguídenos nas nosas redes, participad, enviádenos saludos, enviádenos instrumentais, tedes o hashtag HHMG Radio 16 para este programa. E con isto despedímonos, xentiña, que bueno, son os Alto Asalto, co tema As culpas de quen son, que poderíamos considerar, non, nun programa normal como clásico do programa, o clásico da semana. Así que con isto despedimos este programa especial. Para min foi un placer, deixámosvos con Alto Asalto e As culpas de quen son, de Deica Logo. Non creo en vos, me cago en Dios. Eu son dos que pasa do correo e pilla vos. Pasaxeiro chega dende Ardeleiro a Mar de Lira. Querían patacóns e traen mentira. Montan feiras. Son porcos en vaseiras, non é Kill Bill, podedes falar, pero María San Gil, por que non paras de ilegalizar? Non hai quen se salve, rezan os domingos Dios te salve. Miña nai berra que me calme, pero non podo. A punto do derrame, quéimame, non me embalsames. Creadei un parque xurásico a Fraga e Vivarne. O plan Galicia chega tarde, o monte arde. Gústalles andar de, fardar de, chupar de, roubar de, como a cobardes buscan verdes. Cando votas que les ganan e ti sempre perdes. Viñera o cacique que muía na fariña, pero xa non tá con nós. Chegou o neto tolo da Mouriña, Riajos e madriña. Me cago en Juan Pardo e su anduriña. No luar non hai morriña. Secuestrou a unha veciña. Deporte oficial, anda las piñas. Se ti arrañas, as culpas non son miñas. As culpas de quen son? Dos que viven na mansión. As culpas de quen son? Goberno e oposición. As culpas de quen son? Da prensa do corazón. As culpas de quen son? Dos ataques de Garzón. As culpas de quen son? Dos que bailan reggaetón. As culpas de quen son? Da falta de comprensión. As culpas de quen son? As culpas de quen son? As culpas de quen son? De quen son? De quen son? Liberdade para falar como me sae dos collóns. Teño unha leira no bron, xa de ilusións. Unha visión aliñada do tempo pensado. Pasados emporcados sempre poden ser borrados. E ti atado, Colón un xenocida. Dime quen descubre que colexios de pago son criadeiros para o PP. Tócate o paquete entre razas con gafas de tinta talegos. Quero cazar de noite como un morcego. Cegos, xogamos con xoguetes para non poder pensar. Doi conversar coa mente, hai que ser xente o aparente, estar enchufados por un parente en Torrente. O 20N parece unha de Ridley Scott. A Norma Duval faille falta o Photoshop. Non fago pop para macarras que van en carros e difundir e piratear. Eu son Jack Sparrow. As culpas de quen son? Dos que viven na mansión. As culpas de quen son? Goberno e oposición. As culpas de quen son? Da prensa do corazón. Ei, as culpas de quen son? Dos ataques de Garzón. As culpas de quen son? Dos que bailan reggaetón. As culpas de quen son? Da falta de comprensión. As culpas de quen son? As culpas de quen son? As culpas de quen son? De quen son? De quen son? Gobernos e atrancos, os bancos van de vos. Moita merda, pero non poden apagar este altavoz. Non poden con nós, puxemos todo do revés con beat express, rapa polo alto asalto, pa quitarche o estrés. E verás vos ir co Ferrari costa pasta, basta cun atraco. Non hai respostas en cuarto milenio, macaco. Collo mi que solta o xenio do aparato. Na 107.2 Hip Hop en Galego FM. E eles están comprometidos tamén coa lingua galega e fan rap en galego. Radio Allariz. Eu morrería se non fose pola música. Cando os galegos galegos na súa palma. Sábelo ben. Avante o hip hop en galego. Con Mouro RG. Deixadnos vivir compartindo a música libremente. Hip Hop en Galego FM. Radio Allariz.